Informe sobre fosas comuns na comarca de Aranga. No recorrido pola aldea de Montemeá, na búsqueda de testemunhas que coñecesen algún dato sobre fosas comuns no lugar, os membros da Asociación pola Recuperación dos Desaparecidos no Franquismo, ARDF Desaparecidos en Adiante, Santiago Carcas e Ángela Piñeiro contactan con Angelito Maceiras, empadroado no lugar. Comunícanos que xa existe unha asociación que investigou as fosas comuns existentes na zoa, a denominada CRMH, Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica. E que unha persoa en concreto é a que mellor coñece o tema, chamada Santiago Fernández. Pouco tempo despois, entréganos o teléfono de Santiago, o cal chamamos e concretamos unha cita, para entablar conversa e darnos a coñecer, así como para visitar as fosas comuns existentes na comarca de Aranga. Quedamos con Santiago na aldea denominada A Castellana. Durante 3 horas intercambiamos conversa e chegamos á conclusión de que este entregará os datos da ARDF á CRMH, así como a nosa vontade de colaborar estreitamente coa mesma. Vilarraso, domingo 1 de maio do 2011. Con agarimo, Santiago Fernández acompáñanos en todo intre a visitar as fosas comuns investigadas e localizadas da zona de Aranga. Comenzamos o noso traxecto desde o lugar denominado A Castellana, tomando dirección a Teixeiro e dirixíndonos a Vilarraso, xirando á esquerda moi cerca dalí e baixando polo aparcamento do lado da igrexa. Mirando de frente a esta, no marxe esquerdo, encontrase unha fosa común na que, según testemunhas, podrían encontrarse máis de 38 restos mortais, pertencentes a distintas localidades do entorno de Aranga. Eses corpos foron depositados nunha fosa común escavada de antemán, antes dos asasinatos, en momentos e tempos diferentes, entre 1936 e 1945, e que eran depositados según eran asasinados e cubertos de terra os cadáveres. 9 dos asasinados foron identificados tras a investigación levada a cabo polo proxecto de investigación interuniversitario, as víctimas, nomes, voces e lugares. Las víctimas, nombres, voces e lugares. A fosa común podría albergar os restos mortais do alcalde socialista do municipio asturiano de Aller, Florentino Rodríguez Palacios, os do sindicalista Cesario Méndez Vázquez, os da mestra da Zoa, viúva de outro gremialista da Coruña, Mercedes Romero Abella. Como causa da morte de todos os asasinados, consta nos rexistros como disparos por arma de fogo e heridas por disparos de arma de fogo. Así era como denominaban os fascistas os seus asasinados en toda España. A fosa común ubícase no lugar anteriormente mencionado, en línea longitudinal, cerca da parede da igrexa, e xunto a uns nichos que existen na fronte desta. O cemiterio existente que alberga a igrexa no seu interior, moi típico da zoa, está cementado, salvo polo pequeno espacio en que se ubica a fosa común múltiple, que se encontra con terra natural e de recheo tras as sucesivas obras de arreglos de nichos. Túvose coñecemento da fosa común por medio do párroco Alfonso Blanco, o cal está a cargo da parroquia de Santa Mariña e outras tantas aldeas da zoa dependentes da cabeza de comarca de Aranga. A Coruña, que tras recibir unha carta anónima, según os testimonios recollidos, os asesinatos na zoa de Aranga eran consecutivos, tendo unha maior actividade nos meses de setembro e novembro de 1936, facendo un parón invernal aos asesinos. Da mesma forma,
que no resto de España, para iniciar os asesinatos nos meses de febreiro e abril de 1937, encrudecidas estas datas polas prisas a que eran sometidos os asesinos no seu conxunto, delatadores e colaboradores do fascismo, por levar adiante o xenocidio en toda España. No auto do xuiz Garzón encontranse as probas de exterminio e xenocidio fascista, que máis tarde usarían os alemáns de Hitler, os fascistas militares en Chile e Argentina, posteriormente, en Bosnia e Herzegovina, en países africanos, Ruanda, Irak, Perú, Colombia e outros moitos máis, donde se estudan e son asesorados os asesinos de experiencias anteriores para o exterminio da población. Os seus asesinos consideran intrusos nos seus plans de vida, tomando como referencia principal de protocolo de exterminio a base principal do fascismo, franquismo español, en cada unha das súas fases de desarrollo e no tempo, añadendo as novas experiencias de asesinato según as van realizando. Según o auto de Garzón, contempla o seguinte: en forma coordinada e consciente, determinados a acabar polas vías de feito coa República mediante o derrocamento do goberno lexítimo de España e dar paso con elo de un plan preconcebido que incluía o uso da violencia como instrumento básico para a súa execución. Así o expresaba uns dos sublevados, o general Emilio Mola, na instrucción reservada número 5 do auto do xuiz Garzón. Xa iniciada a insurrección o 19 de xulio de 1936, o general Mola afirmaba: é necesario propagar unha imaxen de terror, calquera que sea, aberta ou secretamente, defensor do Frente Popular debe ser fusilado. Dito xeral é unha locución en Radio Burgos o 31 de xullo de 1936, dixo: eu podría aproveitarnos as circunstancias favorables para ofrecer boa transacción aos enemigos, pero non quero. Quero derrotalos para impoñerles a miña vontade e para aniquilalos. Pola súa parte, o xeral Queipo de Llano, en fechas próximas, en declaracións en Radio Sevilla, decía: eu vos autorizo a matar, como a un can, a calquera que se atreva a exercer coacción entre vos. Que si o fixerais así, quedaredeis exentos de toda responsabilidade. Que farei? Pois impoñer un durísimo castigo para calar a esos idiotas, con xéneres de hazaña. Por iso faculto a todos os cidadáns a que cando se tropecen a un desos suxeitos, o calen de un tiro, ou que mo traigan a min, que eu yo pegarei. Nosos valientes lexionarios e regulares nos enseñaron aos roxos o que é ser home, de paso tamén as mulleres dos roxos que ora por fin han coñecido home de veras, e non castrados milicianos. Dar patadas e berrear non os salvará. Xa coñecerán o meu sistema. Por cada un de orden que caiga, eu matarei a 10 extremistas, polo menos. E os dirixentes que fuxen non crean que se librarán con elo. Sacareilles de debaixo da terra, se fai falta. E se están mortos, volvereinos a matar. O 24 de xullo de 1936, un bando militar do xeneral Queipo de Llano decía: serán pasados polas armas, sin formación de causa, as directivas das organizacións marxistas e comunistas que no pobo existan. E no caso de non darlles con tales directivas, serán executados un número igual de afiliados, arbitrariamente elexidos. Finalmente, o xeral Francisco Franco, nunhas declaracións efectuadas en Tánger o 27 de xulio de 1936 ao periodista Jay Allen del Chicago Daily Tribune, dixo: nos loitamos por España, eles loitan contra España. Estamos resoltos a seguir adiante, a calquer precio. O periodista: tendrá que matar a media España, dixen.
Entonces xirou a cabeza, sonriu e mirándome firmemente dixo: "Dixen que o precio que sexa". É dicir, afirma Allen, que estaba disposto a acabar coa mitade dos españoles se fora necesario para pacificar o país. Máis adiante volveu a afirmar de maneira rotunda que o adversario político era o enemigo a aniquilar. Cos enemigos de verdade non se trafica, se lles destruye. E por se había dudas sobre o que pensaba facer cando derrotase os defensores da República, a finales de 1938, lle declara a James Miller, vicepresidente da Axencia de Prensa Internacional United Press, que unha paz negociada era pura ilusión, porque os delincuentes e as súas víctimas non poden vivir xuntos. O capitán Gonzalo de Aguilera, conde de Alba de Yeltes, díxolle ao periodista norteamericano John T. Whitaker que había que matar, matar e matar a todos os roxos para extirpar o virus bolchevique e librar a España de ratas e piollos. Había que eliminar a un tercio da población masculina. Desa forma, acabaríase co problema do paro obreiro e co peligro que para as clases dominantes representaba o proletariado, acompañada co ocultamento sistemático dos corpos, de modo que os familiares non puideran ubicar o lugar de inhumación. En Galiza, a finales do ano 2008, estaban contabilizadas 4.396 desaparicións forzosas, asasinatos. E no seu total en España, 114.266. Cifras que á fecha de hoxe día hanse superado en máis dun 30%, contabilizando unha suma de persoas asasinadas e desaparecidas que son achadas ou investigadas según testemunhas e outros, de unhas 496 víctimas asasinadas por ano máis desde o 2008. Tamén é patente que faltar por contabilizar as que están en traballo de exhumación, de investigación e localización, así como das que todavía se descoñecen os seus paradeiros. Hai que ter en conta que quedan por descifrar as fosas comuns que se ubican en comunidades gobernadas pola dereita, que siguen ocultando as súas cifras de asasinados, á vez que impiden, na súa maioría, regular os traballos de investigación e exhumación, polo que a cifra de fosas comuns en España podría superar a de 3.298 fosas comuns, e só en Galicia a cantidade podría chegar a unhas 325 fosas comuns, porcentaxe obtido tras o análise de fosas achadas actualmente en pequenos municipios, cabezas de comarca e o número de restos mortais que conteñen as mesmas.